Este 25 de novembro, o Concello de Pontevedra quere poñer o foco sobre o papel dos homes na eliminación das violencias machistas. O home o que ten que decidir o que depende del que acabemos coa violencia machista, non soamente o agresor, senón todo o conxunto de homes, pero ademais é que a sociedade non pode ser cómplice da violencia de xénero, así que tamén depende de nós, non? Depende de ti, depende de nós é o lema do programa deseñado pola Concellería de Igualdade e o Centro de Información á Muller. Volverán ao obradoiro Namórate de ti, os faladoiros feministas na Casa das Campas ou o despregue dunha pancarta reivindicativa na Casa da Luz. Tamén se deseñou unha potente campaña gráfica para as rúas e edificios públicos. Todo o mes de novembro vai a ser un mes cheo de actividades. Temos claro que a loita non é só un día, non é só un mes, pero levamos xa tempo facendo durante todo o mes de novembro moitísimas actividades, incluso no mes de outubro. A lectura do manifesto polo Día Internacional pola Eliminación da Violencia contra as Mulleres no Pleno Municipal será o 21 de novembro a cargo da xornalista e escritora Montse Fajardo. O acto da campaña Mulleres en Acción Violencia Cero será o colofón da programación, que se completará con actos e manifestacións convocados polo movemento feminista. A min encantaríame que nuns anos non tuviera que haber unha rolda de prensa sobre o 25N porque xa non existirá violencia de xénero. Un cineforum e coloquio sobre o documental Onde máis doe, o acto de entrega do Premio Ernestina Otero Sestelo 2022 e un obradoiro de autodefensa para mulleres en situacións violentas son outras das propostas da programación pontevedresa.